A ver si ningún estamos contagiados. Bueno, bos días a todos e todas e damos comenzo á última sesión do ano, o pleno ordinario do mes de decembro do ano 21, e a sesión se abre coa aprobación da ata anterior do 29 de novembro de 2021. Intervencións? Non hai? Roberto? Hola, bo día. Simplemente, na ronda de preguntas e rogos, eu trasladei ao Goberno varias cuestións, entre elas te pedía tamén a documentación, que se cumplira que se me facilitaran unha información e unha reunión que tiñan solicitadas desde o mes de abril. Sí que na ata se recolle, pero non se me respondeu ni por escrito ni verbalmente das preguntas trasladadas no Goberno no pleno anterior, e quería saber por qué. Pois nada, se trasladará entonces, Roberto, debeu ser un despiste. Disculpas. Algúnha intervención? Votamos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Procedemos á aprobación do segundo punto, que é o calendario fiscal do 22. Secretario, foi a comisión, non? Foi dictaminada favorablemente na pasada comisión informativa. Partido Socialista? Gañamos? Bloque? Sí, hola, bo día a todos e todas. Só trasladar o que trasladei na comisión informativa, que o calendario fiscal, por favor, se publique tanto na página web como en redes. Gracias. Verónica Román. Pois entonces procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. O terceiro punto é o expediente 4484 do 21, que é a ordenanza fiscal reguladora de tasas por aproveitamento especial ou utilización privativa do dominio público local constituídos no solo, subsolo ou no bo das vías públicas municipais a favor das empresas explotadoras dos servizos de suministracións que resulten de interese xeral ou afecten a generalidade ou a unha parte importante da veciñanza. Foi a comisión informativa. Sí, dictamen. Perdón, un segundinho. Unha das cousas que non pasou por comisión, non me acordo. A comisión informativa por carácter urxente se votou a inclusión e se tratou en comisión. Isto basicamente é unha ordenanza e a modificación que antes se devengaba de carácter anual e ahora trimestral para as empresas enerxéticas e de telecomunicacións que utilicen o noso solo, desta maneira actualizala que sea de forma trimestral. Se falou na comisión disto. Gracias, Camilo. Algúnha intervención? Ninguna. Procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. O cuarto punto é o expediente 3257 do ano 21, a adxudicación do contrato de axuda no fogar, que isto sí foi a comisión informativa. Sí, que foi dictaminada favorablemente. Ten a palabra o Partido Socialista. Moi bo día, moitas gracias. En primeiro lugar, queremos darlle a noraboa a todo o funcionariado que traballou arreo para sacar adiante este contrato. Pedimos paciencia e a mesma constancia para que se faga cumprir para evitar problemas futuros. Unha cuestión que xa se ven facendo, pero que se continúe facendo e que se faga incluso un pouco máis, que se lle explique ás familias e aos usuarios que as traballadoras do SAF que acuden ao seu domicilio non son asistentas, porque hai moitas delas que se queixan que nos domicilios que lle mandan facer máis tarefas das que teñen encomendadas, pero bueno, é unha cuestión sin máis. E vamos a seguir reclamando que este servicio é unha cuestión necesaria para toda a veciñanza e que se traballe por melloralo sempre. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Victoria. Ten a palabra Roberto. Bueno, o voto deste grupo vai ser o voto en contra desta aprobación desta licitación, xa que non podemos estar de acordo
cas condicións que ao final se veñen aprobando esta licitación. Eu quero poñer de manifesto pois esa labor que fan esas traballadoras e traballadores en todos os concellos que hai un servicio do SAF, poner de manifesto tamén pois ese servicio esencial que todos reconocemos e todos valoramos e todos apoyamos e reconocemos o gran esforzo que fixeron pois no primer momento da pandemia. Pero isto todo que se dice de un servicio que un servicio tan importante para os nosos veciños e veciñas, para o propio usuario e tamén para as familias, non podemos deixalo simplemente en unhas palabras e a corporación que a que eu pertenzo e no concello temos que apostar porque ese servicio pois este á altura do que realmente queremos que sexa para do servicio. Reivindicaron a vez máis que este servicio ten que pasar a ser un servicio municipalizado. Evidentemente este concello non ten capacidade, pero sí entendemos deste grupo que ten que dar este servicio ten que ser a Xunta e que ten que coller as competencias deste servicio. E denunciar pois a situación laboral que viven estas traballadoras e traballadores do servicio do SAF, cun contrato que levan desde 2012 sin renovar, sin actualizar, un convenio onde pois a outra parte que ten que firmar este convenio, que é a patronal, non quere sentarse e chegar a un acordo cas traballadoras para mellorar as súas condicións. Un servicio que a maioría das traballadoras e traballadores non chegan ao salario mínimo interprofesional. Un servicio que realmente actualmente está precarizado e está precarizado porque a situación tanto legal, pero tamén de xestión política non quere modificar. Entón, neste grupo nos reivindicamos e pedimos que esta situación se torne canto antes. E este contrato que se vai licitar hoxe realmente non recolle todas esas demandas ou reivindicacións ou dereitos que traballadores e traballadoras necesitan para que realmente o seu servicio sea un servicio de calidade e podan vivir dignamente do seu traballo. E por este motivo vamos a votar en contra. Unha cousa que hai que ter en conta, independentemente da licitación, nos a denunciamos no pleno que se levou a aprobación da licitación, donde non pode ser que un 30% da puntuación recaia sobre o precio a baixa do servizo, independentemente que se este todo amparado baixo a legalidade, nos estamos en contra. É triste e lamentable que a empresa que está ahora mismo dando servicio é a que volva a renovar a licitación, unha empresa que xa foi denunciada e demandada por traballadoras e traballadoras por incumprimento de convenio, e o Concello pois participa que isto poda continuar cando realmente o prezo, entendemos deste grupo que non dá cobertura ao servicio e a calidade que necesitamos para nosos maiores e maioras. De 8 empresas que se ofertaron ao concurso, Idades, que é a empresa que se saca ahora mesmo a licitación, é o segundo precio máis baixo. Hai empresas que se aproximaron moito ao precio ofertado polos servicios técnicos e, sin embargo, a licitación se decantou simplemente polo precio a baixa do servicio. Entendemos deste grupo que se o precio a baixa do servicio recaerá na precarización dos salarios das traballadoras e traballadores. E por ese motivo que xa levo repetindo varias veces, vamos a votar en contra. Gracias. Bénega. Sí. O tema do SAF é un tema delicado e ao mesmo tempo é un tema complexo. Evidentemente creemos que xa os puxemos cando se truxo aquí os pregos de condicións. Todo é mellorable e nos entendemos que se pode mellorar. A oferta, o que se trae aquí hoxe é licitar ou conceder a concesión do SAF durante 2 anos a empresa Idades, que actualmente está. Nos aquí a valoración que temos que facer é puramente técnica. As técnicas elaboraron os pregos e as condicións e a través dun concurso e dunhas bases claras e públicas, pois entenden que este é a mellor oferta. Aí non imos a entrar. Si que imos a entrar nunha valoración do que ven sendo o SAF e como deberíamos de coidalo. O SAF divídese, ao noso entender, en 3 patas, que serían as traballadoras, fundamentalmente,
os usuarios e usuarias, que ao final é para quen se lle está dando o servizo, que é por a última parte a administración. Probablemente aquí quen máis teña que facer é a administración, por unha banda a Xunta, xa o sinalou Roberto antes. Isto era debería de ser algo que a Xunta asumira, prestar a ela directamente o servicio, e non unha vez máis facer recaer nos concellos un servicio tan potente, tan necesario como é o SAF. E probablemente, aínda que xa se anunciou, non sei se se anunciou, pero creo que vai ser efectivo, unha suba do prezo que paga a Xunta ahora, evidentemente seguimos pensando que é insuficiente e que debe de a Xunta facer un esforzo maior, porque tamén o fixo o Concello neste caso. O que se lle vamos a solicitar ao Concello é que vele porque se cumpran os convenios e os dereitos laborais das traballadoras, que é importantísimo. E tamén velar porque os usuarios e usuarias, que a veces parece que tamén esquecemos un pouco esa parte, que reciban un servicio de calidade, como así está contemplado nos pregos. Vamos a votar favorablemente. É certo que tampouco nos gusta esa parte de que se reducira o prezo da hora, pero tamén é certo que se estaba pagando a 14 euros e agora vai se pagar a 17 a hora. Vai ser €1 menos do que se licitou, do máximo que se iba a licitar. É unha suba importante de 3 euros a hora, pero o noso voto vai ser favorable, pero non é un voto digamos de fe, é un voto supeditado a que efectivamente a empresa cumpra co servizo e co que prometeu na súa licitación, para que se lle dé un servicio de calidade aos usuarios e usuarias. Gracias, Gustavo. Verónica. Ben, bos días. Como xa se dixo cando se truxo a pleno o prego, este é o contrato máis importante que hai no Concello. É un servicio esencial para calquer concello, xa que, bueno, os cuidados das persoas dependentes de sentido común é importante e relevante. Nos presupostos aumentouse a cuantía, iso denota que cada vez, bueno, abárcase máis e demándase máis. Tamén recalcar que, bueno, os servicios podense mellorar, pero tamén é certo que podese empeorar. Neste caso, creo que a xente está bastante contenta. O que sí, habría que chamar ou dar un toque de atención á empresa que faga cumprir, por exemplo, o dos pagos nos desplazamentos ás traballadoras, e que se controlara as persoas que están dando ese servicio, que foran tituladas e con formación adecuada ao servicio que están prestando. E, por suposto, como votei na anterior prego, eu teño que votar que sí a isto e nada máis que decir. Grazas. Gracias. Román. Bueno, bos días a todas e a todos. Isto non vou ser repetitivo, posto que xa se falou no pleno cando se debatiron o prego de condicións. O meu voto vai ser favorable, posto que teño que poñer en valor o traballo inmenso e que fixeron as traballadoras municipais dos servizos sociais para a elaboración deses pregos e o esforzo que se fixo para sacar esta licitación adiante, ¿no? Si ben é certo que hai un punto bastante en contra, que as propias traballadoras están en varios puntos disconformes ca empresa concesionaria, pero con ese compromiso que hai de seguimento sobre o cumprimento das obrigas que ten esta empresa, pois vamos ter un pouco de confianza en que se vai levar adiante íntegramente e incluso que ao futuro poder mellorar estas condicións. Entonces, reitero a noraboa ás traballadoras municipais por sacar adiante esta concesión e si incidir nese seguimento de control, de cumprimento das obrigas por parte da empresa, que todas e todos sabemos que ten habido varios puntos conflictivos ao longo destes anos, ¿no? Entonces, nada, o meu voto vai ser favorable e agardemos que todo vaya como ten que ir. Moitas gracias. Román. Ten a palabra a concelleira de Política Social, Sara. Bos días a todos e a todas. Bueno, nos pola nosa parte, por suposto, trasladar a nosa noraboa ao Departamento, ás traballadoras sociais e á Secretaría, porque, como saben, se presentaron 8 empresas e non é fácil valorar tanto as memorias como os prezos.
Polo tanto, un traballo minucioso e, por suposto, un traballo técnico no que non nos vamos a meter porque eu, polo menos, e o meu grupo, pois valoramos e respetamos o traballo das técnicas do Departamento de Servizos Sociais. Como dicía Roberto, comentaba de que era o segundo precio máis baixo, pero tamén é verdad que esta empresa é a segunda empresa que acadou máis puntuación na súa memoria. E iso temos que telo en conta, non? Se acadou a máxima puntuación na memoria, nos materiais que presenta, na formación, en todo o que ofertaba, iso tamén é moi importante. Acabamos de contratar unha traballadora social que se está desplazando a todos os domicilios, única, exclusivamente, o seu traballo é para facer unha encuesta ás familias e saber como funciona o servicio, e as familias, a verdade, que están super satisfeitas con esta empresa e non hai queixas. Evidentemente, sí que desde o Concello temos que estar pendientes de que as empresas que traballan para o Concello pois cumplan cos dereitos dos traballadores, pero creemos que esta empresa que está facendo ben o seu traballo, Loli ten coa empresa traballo constante man a man, e pola nosa parte pois que estamos satisfeitos con isto. Simplemente decirlle a Roberto que os políticos non participamos para nada nesta licitación e que tamén lle aconsello pois que fale coas traballadoras sociais, non, por todo o que dixo. Nada máis, sí que hai unha suba importante, como decía Gustavo, que pasamos de 14,45 a 17,04 e iso tamén é algo positivo. Nada máis, gracias. Alguna intervención máis? Roberto? Evidentemente, Sara e o goberno do PP, eu que defendo aquí unha postura política, e unha postura política que realmente están demandando os traballadores e as traballadoras, que realmente son os que se hacen o que realmente falla o seu servicio. A empresa xestiona e ten que, evidentemente, xestionar para que funcione como empresa privada que é, pero se non velamos para que estas traballadoras e traballadoras podan vivir dignamente do seu traballo, pois evidentemente non podemos pedir tampouco un servicio de calidade. Se o goberno lle parece normal que unha traballadora pois cobre 1.042 euros brutos, pois a mí non me parece normal. É un traballo que todos coñecemos, que é un traballo que a situación non é fácil, non é como con calquera de nós que vamos a nosa oficina, ou sentamos na oficina e estamos ali 8 horas. Desplazamentos, pois cada paciente, iso tratan con persoas, as persoas, pois cada persoa, pois hoxe pode levarme a mellor facer as miñas tarefas 1 hora, pero mañá me leva 1 hora e 10. Eu tenho que tratar esa hora de 10 que quede en 50 minutos, non esa hora de 10, porque senón realmente non cumplo con o meu servicio. Que decir, tratamos con persoas. E para tratar con persoas, pois, temos que tamén entender o servicio que fan e valoralo, cousa que creo que estas condicións non se teñen en conta. É certo que esta empresa ten unha valoración técnica mellor que outras, pero tamén é certo que hai outras empresas que quedaron fora que ten unha valoración técnica mellor. Isos son os datos que reflexan pois as actas feitas pois polo servicio de contratación. E o que vou denunciar é que se decantou o servicio para esta empresa polo seu precio a baixa. E todos sabemos cando funciona isto, como pasa. Cando o servicio se fai a baixa, en quen repercute este precio a baixa é nas traballadoras. A empresa non vai deixar nin de gañar, nin vai deixar de facer a súa xestión para que os seus beneficios sean sempre os mesmos ou máis. É certo que todos sabemos, e que non o sabe é porque non quere, que esta empresa foi denunciada. E foi denunciada por iso, por non cumprir cos seus pagos nos desplazamentos. Eu non podo votar en contra en algo que vai en contra das traballadoras e traballadores deste servicio, que son prioridade para que ese servicio sexa de calidade. Grazas. Alguna intervención? Roberto, que por suposto que toda a miña admiración para as traballadoras do SAF, que fan un traballo pois que é admirable, pero vostede fala en nome dun sindicato. E fala en nome dunha traballadora que é a única traballadora que denunciou a empresa e que ten problemas coa empresa, a única traballadora. Polo tanto, nos o que velamos é porque o servicio sexa de calidade, que xa o é, vostede está dicindo que buscamos un servicio de calidade, xa o é de calidade, e nada máis. O noso respeto para esta decisión técnica, reitero a noraboa aos técnicos, nada máis. Gracias.
Moitas gracias. Eu quero dar as gracias a toda a corporación, excepto a Gañamos, que ahora tendré unhas palabras dedicadas a vostede, pero quero dar as gracias porque, efectivamente, unha vez máis, pois somos capaces de unirnos cando algo importante. E eu, como alcaldesa, teño que dar as gracias. E a todos nos gustaría, seguramente, moito máis fondos para isto, que a Xunta de Galicia todavía puxera máis fondos para isto, e nos gustaría unha situación moito mellor. Claro que sí. Tamén nos gustaría que o orzamento de Mos, en lugar de ter 13 millóns de euros, tuviera 15. Pero temos que xogar coas cartas que hai encima da mesa. E as cartas que hai encima da mesa son, pois, verdadeiramente as mellores das que podría haber en este momento. E son as mellores de un concello de 15.000 habitantes da provincia de Pontevedra. E, polo tanto, señor Roberto, é bastante lamentable que vostede faga política con isto. É bastante lamentable. O que dixo a miña compañeira é a realidade. Vostede defende a unha traballadora. A unha exclusivamente. Mire, aquí hubo reunións cos sindicatos, coas traballadoras, coa mesa de ese conxunto de personas que representan os diferentes sindicatos da empresa. O Concello ten unha relación extraordinaria coas traballadoras, pero non a alcaldesa, ou os concelleiros do goberno, non. Cando falo do Concello, falo das técnicos de servicios sociales, que hai que darlles un aplauso a todas elas. Porque se estábamos satisfeitos do traballo de benestar social de Mos, coa chegada da pandemia estamos encantados, e eu creo que podo falar por toda a corporación, da súa dedicación, da súa entrega, da súa valentía, de non poñer límites nunca nas horas de traballo. E elas son as que colleron man desto. Por iso que o único que estamos facendo nos aquí é ser portavoces, porque somos os que representamos os veciños, portavoces do que a decisión técnica tomou o secretario, a interventora e as técnicos de servicios sociales. E claro, cando un escoita a este señor, pois parece que estamos en unha situación completamente diferente, unha situación que non existe, Por iso, menos mal que o resto dos grupos pois poñen cordura ao que vostede dixo. Aquí se dixeron cousas moi desagradables, aquí se dixeron mentiras, e se falou en un tono que non merece nin a empresa, nin merecen as propias auxiliares, nin merecen as traballadoras sociales de Mos. Número 1, as traballadoras sociales de Mos. Está poñendo en tela de xuicio o seu traballo. Cando fala, pois, de que non se vela pola calidade dos usuarios, ou porque se cumplan os convenios dos traballadores, ou por un largo etcétera. Polo tanto, eu quero felicitalas tamén a todas elas, igual que a Sonia e a Carlos, porque, bueno, pois ao final este é un contrato o máis importante do Concello xunto coa recollida de lixo, pero este é un contrato humano, o outro pois é recollida de lixo. Isto é tratar coas persoas que dependen de unha cuidadora, tratar coa parte máis delicada do noso Concello. Bueno, e chegamos a facer este contrato, un contrato exclusivamente técnico, onde se prima, efectivamente, a calidad do servicio xunto co precio do servicio, porque así o exixe a lei. E, polo tanto, vostede, cando faga política, que está no seu dereito, porque vostede é político, e aquí todos temos que facer política, e temos que defender as nosas ideas e intentar que o que está enfrente pois salga mal parado. Moi ben. Pero, en este caso, deixeme a min o margen, deixe o margen ao goberno, e céntrese no que estamos aprobando, que é un convenio, que é un contrato para que máis de 100 usuarios do Concello teñan un servicio o mellor posible e no precio razonable. E creo que esa salida de tono está bastante mal. Eu non tiña previsto intervir, pero de verdad que escoitalo a vostede. Aquí está o Partido Socialista, está o Bloque, está Verónica, está Román. Ningún deles forma parte do equipo de goberno. E evidentemente, cos seus matices, pero con un sentido común presente. Vamos a votar a favor porque é que hai que votar a favor porque é necesario. Entón, vostede pode absterse, pero que me diga esa cantidad de cousas que me dixo, pois mire, eu estoulle contestando o que vostede lle dixo a miña compañeira e hasta aquí puedo ler. No. Despois, se queren rogos e preguntas, fago o matiz que queira. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobado por maioría. Por Bloque Nacionalista Galego, PSOE, Verónica, Román e Partido Popular.
Ahora vamos ao expediente 1203, que é a aprobación da letra para o himno municipal. Isto foi a comisión, verdad? Sí, foi a comisión, despois introduxo alguna precisión, alguna modificación consensuada entre todos os grupos. Ten a palabra a concelleira de Cultura. Bueno, como falamos na comisión, moi orgullosos do noso himno creado por Xulio Lorenzo, o gaiteiro, e a nosa intención é poñerlle letra, que, como lles dixen, nos parecía algo importante para o municipio e, aparte, algo emotivo e bonito. Falamos na comisión, bueno, lles presentamos as bases e todas as... o que nos propusieron, ¿no?, desde os diferentes grupos, pues recollemos, creo que recollemos todo o que estuvimos de acordo, ya se enviamos, cambiamos tamén a maiores nas características da letra, non sei se puderon ver, pois que serían tipo de descualificarlas por algúns motivos que nos parecía importante que anteriormente non o habíamos recollido, e añadimos a maiores pois os xurados que falamos nas comisións, de tal modo que quedarían en tres partes, ¿no? O xurado profesional que xa falamos, a corporación que estaría representada por os voceiros dos grupos e o xurado popular que, como les comentaba, nós non estamos de acordo en que voten a través das redes sociais como tal, nin Facebook, estou incómoda con isto, nin Facebook, nin Instagram, polo feito de que algunhas persoas teñen máis seguidores que outros e pode dar lugar a algunha cousa que non sea positiva para a letra do himno, e o importante é que sea algo serio. Polo tanto, falamos cos informáticos para crear unha aplicación específica para isto e que toda a xente que queira votar poda facelo cos seus datos persoais, que podamos contabilizar todos os votos, un voto por persoa, e que deste xeito tamén facemos partícipe aos veciños que realmente lles guste participar nesta elección. E añadimos tamén a cesión de dereitos, que era importante tamén en caso da persoa que sea o autor desta letra, para que quede todo ben recollido e por escrito. Creo que está todo, pero nada, se hai alguna cousa máis, o falamos. Gracias. Gracias, Sara. Partido Socialista. Igual que cando dicimos que non recollen as nosas propostas, pois estamos en contra, pois nesta ocasión agradecer que se incluísen as propostas que se fixeron na comisión. O único que votamos en falta é, tal como dixemos na comisión, asentar un pouco os criterios que van ter os membros do xurado pois para traballar de cara a esa valoración. Inda que non fosen uns criterios estáticos, pois polo menos que a xente que se fose a presentar por unha cuestión de transparencia supese de antemán como vai a traballar ese xurado. Consideramos que o xurado profesional debería ser só de profesionais, entendemos que a alcaldesa debería de estar coa parte da corporación, pero é unha decisión do goberno, tampouco nos vamos a enfrascar niso. Votaremos a favor, esperando que o himno resultante realmente satisfaga e sexa o que a veciñanza se sinta representada con el. É unha cuestión que se me acaba de vir agora, co que acabas de decir, Sara. Os membros do xurado, por ser membros do xurado, despois xa non poden votar a través da votación popular? Supónse que se votan como xurado, te refires a través da aplicación? Sí. Se supón que non. Porque como hai que identificarse cos datos e con todo, esa xente xa está identificada no xurado. Se está dando o seu voto no xurado, supónse que a través... Claro. Vi que o que pregunta é que se unha persoa do xurado, imagínate, pois Javier Vaquero, se aparte de puntuar cando está na mesa do xurado, se pode puntuar a través, se supón que non, se se está puntuando aí, se supón que se está dando a súa puntuación. Vale, nada máis, gracias. Gracias. Roberto. Bueno, a mí se me dá un pouco de medo posicionarme, porque o mellor despois o que vou escutar, a verdade que está fora de lugar, non? De unha persoa ter unha postura política e de repente decir lamentable, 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 señor Roberto, que é lamentable que vostede veña aquí a defender a unha traballadora, que iso é mentira,
Pero bueno, como vostede remate, vostede sempre deixa pois esa perla aí no micro, pois ninguén se pode defender. E xa digo, non defendo a ninguna traballadora, defendo o conxunto, os traballadores e traballadoras, aparte a nivel da Xunta. Eu Céntrese no asunto, se non quitau a reclamei un palabra. servicio público e un Céntrese no servicio asunto. xestionado pola Xunta. E ahora me refiro ao tema do Céntrese no himno, asunto. Xara só teño unha dúbida. Esta vez, pois, se recolleu pois o que a oposición se trasladou nas comisións, é o mínimo, ou polo menos telo en conta. Esta vez se tuvo en conta, pois parece que casi todo, ou todo. O que si eu tiña unha dúbida, que eu na comisión, como saben, non estuven por problemas técnicos, pero si eu quería preguntarlle si este hino é posible, si se cuestionou antes a un profesional, é posible poñerlle letra, porque o mellor pode ser que pola propia composición ou pola propia peza que non se poda poñer letra. Simplemente era esa cuestión. Moitas grazas. Gracias, Roberto. Gustavo. Ben, primeiro, evidentemente, aínda que só estrano agradecer que se recollan as cuestións que presenta a oposición, porque a verdade é que é algo extraño. Entón, agradecerlle que se nos pasou as bases modificadas con aquelas cousas que no seu momento propuxemos na comisión. Dito isto, ao noso entender siguen estando coxas as bases. Entón, nun primeiro lugar vamos a propoñer ao goberno, neste caso que é o propoñente, que pospoña, que deixe en riba da mesa estas bases para xaneiro, para efectivamente darlle unha volta ben en todos os aspectos, para ter unhas bases moi ben preparadas. Como é moi posible que non me fagan caso nesta proposición, sí que vou a decir aqueles matices que creo que se debían de ter en conta. Primeiro, sí que vou a recoller algo que dixo Roberto. Como saben, son músico aficionado, ainda que teño estudios sobre iso, pero para ser músico hai que ter unha categoría que quizá eu ainda non teño. Eu non termino de ver a viabilidade de que o himno de Mos poida ter letra como tal, porque, como ben saben, moitas veces, na maioría das veces, cando se fai unha canción, compónse a letra e a música ao mesmo tempo, ou primeiro se lle pon a letra e despois a música. Aquí vai ser ao revés, entón o problema é que hai que adaptar a letra a unha música que en teoría non se pode modificar. Entón iso, a mellor, habería que estudialo se existe esa viabilidade de poñer letra. Dito isto, creemos que nas bases se debe recoller precisamente isto, de que poida quedar deserto non sei se chamarlle concurso ou esta proposta de poñer letra, porque para poñer un exemplo que a mellor todos nos damos conta moi rápido, o himno español xa intentou poñer letra en 3 ou 4 ocasións e foi non inviable, porque se terminou poñendo letra, pero terminou por deixarse deserto e non poñerlle letra de maneira oficial. Entón, que se estudie isto, por iso decimos que se pospoña hasta xaneiro para telo ben estudiado. Despois tamén creemos que no xurado profesional ao mellor faltaría unha persoa. Non vou deixar o nome na mesa porque non creo que sea necesario, pero todos vamos a saber quen é. Ao mellor debería estar a directora do Conservatorio de Mos. Sara nega coa cabeza. Vale. Pois ao mellor, non sei, ao mellor alguén do conservatorio sí que podría estar, se non é a directora, podría ser alguén da equipa directivo. E por último, se se leva adiante isto, pois que se envíe unha circular aos centros sociais, veciñais, AMPAs, etcétera, para que teñan constancia. E unha última cuestión, a raíz disto, claro, hubo xente que, como é o himno de Mos? Non está, o sea, é difícil atopalo. Eu sei que está en vídeos, pero tal é como solo, o sea, decir, este himno de Mos, e tes o himno inteiro, non está. Entón, igual sería bo que na página web, aparte da partichela, das partituras, se poña a grabación
Eu creo que hai grabación coa banda e hai grabación coa gaita, entendo, porque se fixera un arreglo para a banda, eu recordo de tocalo polo menos, e que se poña na página web. Ainda que non se leve adiante o concurso, eu creo que estaría ben que estivera, para que calquera asociación poida telo no seu momento e poida poñelo. Dito isto, como é probable que non nos fagan caso en de adialo para xaneiro, en principio imos a externos. Gracias, Verónica. Ben, eu creo que se está rizando un pouco o tema este do himno. En primer lugar, para iso se vai facer un xurado, para elixir a letra xunto coa melodía que mellor nos guste, mellor sone. Daí está o xurado, como eu digo. Entendo que hai profesionales, entendo que tamén non profesionales, pero a xente é a que compra a música aos artistas, por tanto tamén teñen criterio, aunque non sexas profesional. E logo tamén destacar pois que se recolleran as aportacións que fixemos nas comisións, e de agradecer. E a iniciativa de poñerlle letra ao himno me parece positiva, por que non? É un himno bastante bonito e creo que non vai ser moi complexo, porque seguramente que o autor, cando fixo o himno, podría igual ter a letra tamén na cabeza, e así outros profesionais seguramente non creo que lle vai a ser moi complexo. Por tanto, o meu voto vai ser favorable. Gracias. Román. Bueno, eu non vou ser menos, si por primeira vez, ou creo que por moi pouquiñas veces leva acontecido isto, o equipo de goberno ten en consideración as aportacións que se fan en comisión, e iso, por suposto, dalle as grazas, e que se faga eco de toda a voz da voz de toda a corporación, como xa se falou na comisión, ¿no? Por suposto. Eu pouco máis que engadir. As bases considero que están ben, recolleuse todo o que se falou, e creo que si hai algunha canción ao longo da historia que si se fixo a letra despois da música. Bueno, eu penso, falando con xente, con persoas, con músicos de música tradicional galega, de alboradas, que si vai ser complicado, pero que si hai maneiras de poñerlle letra a esa música, ¿no? É unha opinión persoal, consultada con compañeiros e compañeiras que teño. Entonces, para min está perfecto, e o gallá se lle poida poñer letra canto antes. Román, ten a palabra Sara. Bueno, moitas gracias a todos. Eu creo que lles dixen desde o principio que a nosa intención era que estas bases foran de toda a corporación. Polo tanto, por iso agradezo as aportacións, e tamén isto é un exemplo de que cando as aportacións pois non son descabelladas e que as incluímos, non? Entonces, lle quería decir a Gustavo que por favor vote a favor, porque todo o que dixo que quería deixar o himno, as bases para máis adiante, yo vou a aclarar agora. Sí que é viable poñerlle letra ao himno, porque só falamos con persoas, con músicos profesionais, sí que por suposto é viable. Estou segura de que non vai a quedar deserto. E despois, o motivo de que a directora e ningunha persoa da Escola de Música este presente no xurado é porque a Escola de Música é un referente para nós, polo tanto foi os primeiros cos que falamos, non, deste tema, e tamén para ter en conta como facer as bases. Eles pois mostraron interés en que igual algún neno do conservatorio ou igual algún grupo pois lle gustaría presentarse cunha proposta, non? Entonces, claro, se de repente se presenta a banda de música ou o grupo de pandereteiras cunha letra e está a directora da escola ou da banda de música, pois ao final imagínate que un das mellores letras, pois xa empezaríamos con problemas de que si tongo, de que si eles non, que estaba esta persona no xurado. Entón, por iso creemos que non debería estar nadie do conservatorio, porque hai moitas posibilidades de que alguén do conservatorio se presente para isto, non? Porque realmente somos aí onde está xente que entende de música e que está vinculada á música. Por iso decidimos que non estivera ninguén da escola no xurado. Tamén o que dice das circulares ás asociacións, esa é a nosa intención, facer chegar as bases a todas as asociacións, os centros educativos, a todos os colectivos, darlle facelo chegar a todas as asociacións para que se presente a maior parte de xente,
Sí que votamos en falta que estuvera na web, como dixo, a partitura e a grabación, porque comigo tamén se puxeron en contacto persoas estes días, cando falei con Uxía e con Javier, que o querían ver e que non estaba. Entón, xa o tiña hoxe anotado para falar cos informáticos e que a subiran. E nada máis, creo que eses puntos que comenta Gustavo son cousas moi sinxelas, que as bases están, eu creo que están perfectas para que a xente se presente, e nada, agradecerlle que por favor as voten todos a favor. Gracias. Gracias, Sara. Gustavo? Ben, por iso nos pedimos que se deixe para xaneiro, non con ánimo de torpedear, nin de que isto, sino para que saia todo o mellor posible, precisamente para ver todos aqueles flecos, porque a veces en temas máis complexos hai menos problemas que en cousas tan sinxelas, porque estas cousas sinxelas, como as entende todo o mundo vai a poder participar, todo o mundo vai estar atento a como vai ser o este concurso, voulle chamar, aínda que non sei se a nomenclatura sería correcta. Por iso pedimos que se dé este plazo, porque como sería para o Día da Rosa do ano que ven, se non me equivoco, non? Bueno, quedan sobre 5 meses. Creo que temos tempo, porque nas bases ponse 60 días para o plazo de presentación. Eu creo que habería marxe para corregir isto. Porque evidentemente, acaba de comentar Sara, claro, a mellor hai un conflito de intereses se a directora do conservatorio forma parte do xurado e alguén do conservatorio se presenta. Pero que ese conflicto de intereses se pode dar en calquer membro do xurado que este relacionado con calquer asociación. Incluso, se a propia alcaldesa está, poñamos, se presenta a unha asociación da súa parroquia, incluso se pode estipular iso. Non o digo con ánimo de nada. O sea, un dos que está aquí está moi relacionado tamén co conservatorio, coa banda de música. Entón, claro, iso tamén a mellor hai que estipular de que a mellor hai xurados que se teñen que abster, ou a mellor incluso hai que contemplar a posibilidade de que haxa un xurado externo a Mos nese aspecto. A mellor pasaba a agardar iso, a mellor pode falar co Conservatorio Superior de Vigo, e a mellor algunha persoa do Conservatorio de canto, do que sea, a mellor pode se prestar para iso. Bueno, Jacobo está no Conservatorio de Vigo. Por iso imos manternos na abstención, non en contra, porque creemos que sí que lle podemos dar unha volta entre todas e todos, e eu sí que contemplaría a posibilidade de que ao mellor pudera quedar vacante, sempre salvaguardando que o que queremos é algo de calidade o mellor posible, que seguro vai haber cuestións de calidade. E nada máis, gracias. Eu creo que non debemos pospoñelo porque... Sí, pero... aprobalo en pleno outra vez cando teñamos decidido e despois volver a publicar ese himno outra vez. Creo que o xurado, se empezamos a dar voltas, nunca vai a estar a gusto de todos. Non esquezan que aparte añadimos o xurado da corporación, onde están vostedes presentes, e o xurado popular. Con iso eu creo que é suficiente. Nada máis. Eu creo que non hai ningún motivo, sinceramente, para insistir en que isto quede encima da mesa, e que non o hai. Outra cousa é que a veces apareza sempre vostede con a ver que ese tire a floxa, que non hai ningún motivo, e eu lle pido que vote a favor. Aquí se aprobou un himno, aquí se aprobou unha bandeira, aquí se aprobou un escudo, e sempre tratamos desde o goberno de pedirlle a unanimidade á corporación, porque son cuestións que pasan a historia. E por eso a concelleira falou comigo e me dixo que había propostas da corporación e lle dixen todas aceptadas, porque se trata de que sea de todos e de todas. Non hai ningún motivo para que isto quede encima da mesa, Gustavo. E evidentemente eu son alcaldesa de 10 parroquias e é normal que en ese xurado haya unha persona do Concello. É normal que non quede todo en mans de terceiros. E evidentemente creo que levo en este Concello desde o ano 99 e amosei sempre un trato igualitario a todas as parroquias, a todas. Evidentemente eu son de aquí, pero non hai ningún indicio que faga pensar que me vai a valer mellor unha parroquia que a outra, porque non chegou ese día. Entonces, a ver, poñer en cuestión o que vai a facer a alcaldesa xa, entonces chegados a ese punto non nos vale nadie. Non nos vale nadie. O da Escola de Música, pois empezamos con eles a traballar, pero é evidente que hai unha intención, e eu aplaudo que haya, de que a propia escola, pois en todo ese conxunto de categorías diferentes, idades e tipos de modos de facer a música, pois que haya máis unha proposta. Incluso o propio fillo da directora, é probable que Roy, que todos saben a paixón que ten el polo Concello, pois é probable que Roy intente presentarse. A súa nai non pode estar, e polo tanto isto está máis que falado. Non hai nada que descubrir.
Eu lle pido que faga este xesto de xenerosidade en favor do Concello, porque creo que quedaría moito mellor que sea aprobado pola unanimidade de todos os membros da corporación. É algo onde que vai a participar todo o mundo de forma diferente desde onde cada un de nós está, desde os veciños, as asociacións, os profesionais e, por suposto, a corporación e a alcaldesa. A Alborada Camiño da Rosa, estou segura que para a próxima Rosa do ano 22 a cantaremos todos, e é unha maravillosa alborada que se convertiu no noso himno e me parece acertadísimo que lle demos a difusión que se merece. E máis, a veces facemos algún tipo de, bueno, pois de conmemoración, inauguración ou celebración donde se pon o himno de Galicia e o himno da Rosa, o himno de Mos, e nadie se levanta, ¿no? Porque non estamos acostumados. Entón, todo isto vai a contribuir a que o sintamos, pois, eu sinto o himno de España, o himno de Galicia e o himno de Mos, os tres iguales. E así temos que intentar que a xente o faga. Bueno, poden sentir máis o de España ou o de Galicia, non vou entrar en eso, pero o de Mos o primeiro. Vamos a proceder á votación. Votos en contra, abstencións, Gustavo, votos a favor, Partido Popular, Partido Socialista, gañamos Verónica e Román. Queda aprobado por maioría. E pasamos ao seguinte punto, que é a moción da concelleira non adscrita Verónica Costa sobre o mantemento dos cauces dos nosos ríos. Ten a palabra, bueno, foi a comisión, Sí, verdad? paso por a comisión e foi dictaminada favorablemente. Vale, ten a palabra Verónica. Ben, como é unha moción moi curta e a introdución pois explica un pouco, vou a lela completa. Estes días, coas inundacións acontecidas no Val do Ebro, no Principado de Asturias, etc., pon de actualidade a problemática existente nos ríos por falta de mantenimento. Todos somos conocedores que os ríos no pasado, sobre todo, serviron de basureiros tanto de residuos sólidos como líquidos. En canto aos sólidos, é sinxelo facer unha visita aos ríos máis importantes que temos en Mos e pasear polas súas ribeiras, e nós mesmos comprobaremos a cantidade de lixo en forma de plásticos, bolsas, envoltorios, neumáticos, pequenos enseres. Tamén podemos atopar, como é lóxico, ramas e troncos que van caendo no cauce ou simplemente coa forza da auga vai arrastrando e quedando a maioría das veces atrapado ou enganchado no fondo do río. Xa non é a primeira vez que a forza da auga arrasa as ribeiras dos ríos anegando campos, fincas ou mesmo terreos das casas próximas a él. Non é a primeira vez que o paseo do río Louro é afectado xunto cos campos colindantes, o que significa en termos económicos un gasto que seguramente se tivese o día ese mantenimento non se produciría, polo tanto supondría unha forra ás arcas municipais e os cidadáns que a sofren. En este eido existe unha controversia ecolóxica do sí ou non a limpeza dos ríos, pero como poden ler na miña exposición, eu falo de mantenimento, que non é o mesmo que limpeza, xa que a limpeza é quitarse elementos e utilizando ferramentas de gran impacto e moi invasivas, como por exemplo excavadoras. Eu falo exclusivamente de respectar a biodiversidade, desconxestionando de materiales que non pertencen ao río ou tamén vegetación morta que o que fai é que a auga non fluya de unha maneira óptima, evitando así con máis éxito as posibles inundacións no futuro. Pero non exime que en determinados casos excepcionais de relevante importancia a posibilidade de aumentar a profundidade do río. Por último, os ríos e regatos do noso concello poderían estar con mantenimento adecuado ou óptimo, disminuindo o ter que estar á espera que os trámites burocráticos que moitas veces sofren os recelos polas diferentes cores políticas que o conforman, as distintas administracións polas que se ten que pasar para chegar ao fundamento que é ni máis ni menos que o mantemento dos nosos ríos. Dado o exposto, eu como concelleira non adscrita, esperando que toda a corporación se sume e vote a favor desta moción, dados os intereses dos veciños e a problemática que isto supón para que a Confederación Hidrográfica Miño-Sil traballe para arranxar o problema ou, no caso, autorice para o Concello así o faga, aínda que non sexa da súa competencia. Bueno, como xa se comentou na comisión informativa, non sei se alguén
seguramente Leo ten máis conhecemento desto, calquer persoa que teña un amieiro ou teña calquer árbole da súa finca este ao lado do río, ten uns problemas tremendos. Xa pasou, por exemplo, en Redondela xente que tuvo a iniciativa de sacar enseres do río e foi denunciada. Esa asociación foi denunciada pola Confederación por sacar porquería enseres que non pertencen ao río. O sea, eu creo que aquí falta un pouco de sentido común. Todos ou cada vez máis estamos máis concienciados coa ecoloxía, con protección do noso medio ambiente, pero hai cousas que claman o ceo. Entón, por tanto, eu fixen esta moción, xa que estaba polas inundacións acontecidas este mes, pois ocurriúseme, xa que, bueno, como digo, hai veciños e persoas que a sofren, así a trouxen. Moi ben, Verónica, gracias. Ten a palabra o Partido Socialista. Dende o Partido Socialista consideramos que todas as iniciativas que se fagan para manter limpo o noso entorno son ben recibidas. Non é algo de agora que a Administración, neste caso a Confederación, pois dilata no tempo e volvese un proceso bastante engorroso cando se quere facer unha limpeza do río, pero iso tamén fai anos cando estaba o Partido Popular. A Administración como tal, cando se quere facer unha limpeza do río, pois iníciase un procedimento que, como dicía, bastante engorroso, que sí que é verdad que non ten sentido ningún, que iso habría que modificar xa a base que se ten para solicitar ese tipo de permisos. Pero, a igual que noutros concellos, sí que no Concello de Mos poderían organizarse sesións de limpeza con voluntarios, que estou segura que moitos das veciñas e dos veciños acudiríamos a eses puntos a participar nesa limpieza. A maiores do que se solicita na moción, pediríamos tamén que se fagan campañas de concienciación para evitar que se tiren desperdicios ao río. Neste caso, o río Louro é a zona pois por excelencia de paseo xunto ao río no noso concello. Por iso pedimos que se coloquen pois elementos visuais, paneis, papeleiras que sirvan un pouco de pois que a xente se tome conciencia e non deposite no río porquería que ven, que ao final son pequenos elementos que se tivesen unha papeleira, pois queremos pensar que non o farían no río. E tamén solicitamos que se siga controlando e que se persigan aqueles vertidos pois de empresas ou de particulares que se fagan para un pouco unha medida disuasoria para outra xente que queira facer o mesmo. Digo campañas de concienciación porque ao fin e ao cabo este é un problema, é unha cuestión de concienciación, que se a xente tomase conciencia de que non podemos estar depositando no río pois elementos que teñen que ir na papeleira, pois xa non estaríamos neste punto, nen teríamos que facer ningún tipo de limpieza do río. E nada máis. Moitas gracias. Victoria. Roberto. Bueno, desde o noso grupo estamos a favor de que da xencia desta moción. Como non pode ser de outra maneira, evidentemente non queremos que a xente bote o lixo a nosos ríos e que despois se deixe estar aí, deixe que forme parte do río e que a maleza, pois con todo que cae, pois evidentemente ao final sabemos que conleva pois problemas, pois atasco das pontes ou ano tras ano que vai cambiando o río, o curso do río. Entón aí sí que estamos a favor de que iso se vixíe e se faga as limpezas que tiña que facer. O que sí que hai cousas que esta moción non estamos de acordo, porque creo que tampouco suma moito a intención,
como é nun párrafo en concreto onde pon, pero non exime que en determinadas ocasións excepcionais de relevante importancia a posibilidade de aumentar a profundidade do río. Creo que isto, este grupo pediría pois a poñente que retirara isto, xa que tampouco suma tampouco a importancia, non, do acordo final, que retirara isto e que tamén retirara o último párrafo onde fala pois que a burocracia de grupos políticos. Creo que tampouco pois suma moito realmente a intención desta moción, xa que, bueno, a xestión que está facendo pois a administración responsable dos ríos actualmente pois non cambiou nada nestes anos, ni a peor ni a mellor. Entón, sí que no acordo, pois, eu creo máis acaído, máis aceitado, pois, axilizar os trámites e aumentar a vixilancia dos nosos ríos, para que, bueno, isto que se pide, non, na esencia da moción, pois se poda atallar o antes posible. Tamén, pois, puntualizar de que, pois, por diferentes administracións, con competencia ou sin competencia na área do río, leva xestionando, pois, durante estes últimos anos o solo e o río de unha maneira, pois, que non axuda a que isto que pide esta moción non se produzca. Urbanísticamente se ten edificado pois xusto na encima do río, pois o propio Concello, non, ten feito parques, zonas de recreo para os nosos veciños e novas veciñas na zona de enchentas naturais do propio río. Entón, pois, este grupo se vai ceñir simplemente no que se pide nesta moción, que é pois que se vixíe e se tramite pois a limpezas puntuais deses vertidos, esa vegetación que por diferentes motivos pois vai caindo nos nosos ríos. Entón, se retira pois iso que lle pedimos e incluye pois axilizar os trámites e aumentar a vixilancia dos ríos, pois nos votaríamos a favor. E tamén dicir que, bueno, o Concello non ten competencias nesta área, entón hai máis de pois puntualizar iso, que temos que desde a corporación en pleno exixirlle ao responsable que faga as súas funcións. Gracias. Gustavo. Ben, dende a nosa banda estamos en parte de acordo co que se expón nesta moción. É unha moción relativa ao medio ambiente, neste caso en concreto sobre os ríos, o mantemento e o cuidado dos ríos, pero tamén o poderíamos estender tamén aos montes, porque está mal tirar lixo ao río, pero tamén está mal tirar lixo ao monte. Ainda non fai pouco atopámonos cun vertido de refugallo de obra en Tameiga, ao lado a carón do monte, xusto detrás dun cartel onde pon prohibido tirar vertidos, e que a veces parece que o fan aposta para reírse dos veciños e das veciñas. Dito isto, o que non estamos de acordo é co acordo que se propón por unha cuestión. Xa en varias propostas que se trouxeron aquí sempre os puxemos. O Concello non debe asumir cuestións que non lle corresponden. Está ben que se lle exixa a Confederación Hidrográfica que basicamente cumpla o seu traballo, que é velar polos ríos, en todos os seus aspectos, porque a veces parece que para cortar a ponla dun árbore están moi rápidos para negarse, pero a veces para limpar o río anos e anos e anos. Entón, o que hai que realmente é que a Confederación cumpra coas súas obrigas. Por iso non podemos estar co acordo que aquí incluso se fala de que lle dé competencias ao Concello. Nós creemos que iso non, porque xa noutras ocasións, mesmo coa Xunta, con outras administracións, non estivemos a favor de que o Concello asumira esas competencias. Despois tamén, o Concello tamén ten que velar a parte que lle corresponde, que ao mellor sería a parte urbanística. Aquí vou a sinalar algo tamén sinalou Roberto, que tampouco o Concello construa a beira dos ríos, etc. Entón, tendo en conta que en parte estamos de acordo co que se expón, non estamos de acordo coa proposta de que incluso se lle transfiran competencias ao Concello, o noso voto vai ser a abstención. Gracias. Román. Ben, nesta moción, como xa trasladei en comisión, estou completamente de acordo, é unha moción ben traída, baixo a miña opinión,
O que sí, como ben dixen na comisión, repito, non sei se a facilidade de que o sea, primeiramente que o Concello lle inste a Confederación para que faga o seu traballo, e se non é así que lle conceda ese permiso, como moi ben di a moción, que lle conceda ese permiso, pero tamén puntualizar que polo menos que se dote de recursos ao Concello para facer o traballo que tenía que facer a Confederación. Nada máis, estou completamente de acordo, a espera de que, bueno, como decía Vero, Leo me imagino que estará moito máis ao tanto, en contacto ca Confederación, etcétera, etcétera. Entonces, bueno, que sí, que se a Confederación non quere facer o seu traballo, como parece ser, en moitos dos casos, que polo menos que lle dé ese permiso ao Concello e que dote de recursos ao Concello para facer o traballo deles. Nada máis. Gracias, Román. Camilo. Leo. Sí, a ver, se escoita, sí. Vale, bo día a todos. Nada, en principio, bueno, xa que, bueno, como Vale, agora sí. Vale, facendo un pequeno repaso ao que comentabades, o problema máis grande que temos no Concello, ainda que a veces a moción vai un pouco xenérica, pero todos pensamos no Río Louro. Pensamos no Río Louro, o maior problema que temos da limpeza, tanto de vasoira como de restos son os afluentes, en os regatos pequenos. É o que me encontro todos os días, os verquidos están nesas zonas. Bueno, ao final, me refiero que sempre pensamos no Louro, pero o problema máis grande temos neses pequenos afluentes. O tema de carteles hai moitos, pero sí que temos que incidir, estou de acordo, xa se fixo unha, pero vamos a repetila, pero bueno, este ano pasado só se había feito anterior nos colexios, é que a concienciación da xente. O que comentaba Gustavo do verquido que se fixo brutal dunha obra, porque vaciouse un camión inteiro de restos de unha obra, na zona da Santa Mariña, pero xa na zona de Samiñeda, hai un cartel de prohibido verter lixo e deixaron colgadas garrafas de aceite de coche. O sea, iso parece que é a propósito. Foches ali abaixo nunha zona fonda que estaba apartada a deixar iso a propósito. Entonces, esa parte de concienciación é importante. O que vamos ao tema da moción, estou de acordo co que comenta Roberto, eses puntos sí que os podíamos modificar, e tamén co que comenta Gustavo, desa parte final. Estou de acordo con solicitar a Confederación pois que sobre todo que faga o seu traballo, que vixiar os cauces dos ríos e mantelos limpios, porque a verdad que moitas das zonas onde incluso o río se rompe, cambia o seu cauce por ramas e por restos da vegetación que está no cauce, pero sí que máis que nos deixa facer o Concello, iso tanto en personal como en medios que tendría que ter o Concello non estamos, o sea, terían que habilitarnos nese sentido. Creo que é máis fácil buscar a colaboración do Concello para traballar conxuntamente no que é a limpeza do cauce do río. Entonces, se podemos modificar iso, que pedirlle que traballe na que son as súas competencias, de que teña os cauces limpos e demais, e que tamén pois busque a colaboración do Concello, non estamos dispostos. Hai veces que o que dices ti, que retiramos unha vez un baño completo, que foi un camión completo nun río, porque estaba na mar. Se está no río non podíamos retiralos en permiso da Confederación. O sea, queríamos quitarlo, non podíamos. Entonces, máis que nada, a colaboración, onde nos podamos con nosos medios axudar, vamos a facer, pero ter un pouquiño de colaboración da Confederación. Se se cambia iso que comentaba Roberto, Gustavo, este pequeno matiz, nos vamos a votar a favor. Verónica, gracias, Leo. Verónica. Ben, si non hai problema en modificar ese punto, entendo
en que sentido o decides. E aquí hai un momento, díxose que anteriormente a Confederación Hidrográfica a levaba o PP, de aí vai o que eu digo no último punto, que con esos recelos os que perdemos e os que perden son os veciños. Aquí, cando estás nunha administración X, non vai de cores, senón vai da eficacia desa administración. Por tanto, un dos puntos que eu truxo na moción é ese, é a problemática que dice o concelleiro Gustavo de que queres cortar unha rama e non podes. Por tanto, nada, darvos as grazas polas vosas aportacións, a boa acollida da moción e nada, modificase iso e perfecto, gracias. Moi ben, pois procedemos á votación. Votos a favor? Sí? Eso ten que decir yo, Ela. Claro, non é nosa a moción. No, ti dicías que querías quitar o tema de en casos excepcionais de Sí, tal, iso non vale, eu por iso digo casos excepcionais. Por que casos excepcionais? Porque hai zonas do río, por exemplo, que hai pontes e casi o río pega na ponte. Entón, se na antigüedade eso non sucedía, por que sucede hoxe? Pois sucede polos recelos que dixen antes de a veces leválo todo ao máximo exponente no tema ecolóxico, e hai cousas que son de lógica e hai que ahondar e quitar, pero non falo de arrasar o río, falo de determinados casos excepcionais. Entón, eu sigo mantendo ese punto porque me parece moi importante. Se ti miraches a televisión estes días e falas coa xente que máis coida o campo, que son gandeiros, por exemplo, xente do campo, o problema que tuveron no Ebro, o problema que tuveron en Asturias, e dicen que non entenden por que se de protexelo, pero que tamén están a favor de que todos poidamos vivir nunha comunidade o máis respetuosa posible. Por iso eu non vou quitar ese punto, Roberto. Bueno, entón, me vou montar na miña abstención, xa que eu non entendín ben a xencia desta moción, xa que eu entendo que vostede pedía pois o que é a limpeza dos restos da maleza e o que é as neveiras e todo o lixo que tira a xente. Eu creo que hasta este punto estaba entendendo pois a intención desta moción por resto dos grupos, xa que o propio responsable do medio ambiente do goberno respondeulle de que a maior problemática está nos afluentes do río Louro. Entendo que a dificultade maior está aí, eu hasta aí entendino, agora vostede non quere retirar un punto que eu realmente creo que non suma nada a esta moción, todo o contrario, o que está facendo pois é falar de cousas que non atinxen, pois neste caso, a limpeza do río, nin a limpeza da maleza ou todo iso, entón, por ese mesmo motivo, me vou abster. Moitas grazas. Gracias. Algúnha aclaración máis? Evidentemente, vostede non está de acordo, por iso vostede non é o que fixo a moción, fixena eu, que son Verónica, non son Roberto. E, insisto, só ten que falar cos veciños da Ribeira, por exemplo, altura do aserradero, cerca da Sol, os que teñen as fincas ali, os que teñen as casas ali, pode explicar tamén o concelleiro BNG que a súa familia vive ao lado do río de Torroso e moitas veces anegas os campos ao lado. Por tanto, insisto, ese é un punto importante, importantísimo. Entendo que vostede non entenda, pero vostede ten que entender que eu si o entenda. Bueno, eu felicito por esta defensa e por esta moción. As cousas son como son. Procedemos á votación. Votos a favor? Partido Socialista, Verónica, Román, Partido Popular. Votos en contra? Abstencións? Gañamos e bloque. Queda aprobada por maioría. Ben, pasamos xa a rogos e preguntas. Antes, comunicarlles que na próxima semana, non, xa estamos en esta, lle concretaremos que faremos finalmente coa cabalgata. Hai un comité clínico, non sei se para a tarde de hoxe ou de mañán, estamos pendentes deso, para ver finalmente se facemos unha cabalgata como a sempre, pola avenida de Sanguiñeda, coas rondallas e cos Reis Magos, ou se por a contra volvemos ao formato do ano pasado, que era ter aquí no Pazo de Mos os Reis todo o día,
e facer unha cousa máis estática. En todo caso, en canto teñamos a decisión tomada, pois o voceiro Camilo lles chama, e o que sí vamos a facer en principio o desfile de rondallas, que estaba previsto para onte, se aplazou polo mal tempo, e o faremos para o próximo domingo, día 2 de xaneiro, pola mañán. O risco é como a da cabalgata? Pois entendo que non, porque a cabalgata ten un problema que non é o desfile, é o momento final, non? Cando a xente se queda vendo as rondallas debaixo da carpa, porque fai frío. Entón, bueno, pois este formato, se é pola mañán, pois non hai carpa, a xente se reparte en toda a avenida de Puxeiros. Trataremos tamén de que así lle fagamos unha mensaxe á veciñanza que veñan a ver as rondallas, pero que a avenida é moi grande e que se pode un repartir. Entonces, en principio, o día 2 pola mañán, a que hora? Ás 11:30 desfilan as rondallas de Mos pola avenida de Puxeiros, e a cabalgata de Reis os concretamos para dentro de, pois, hoxe mañán, como será o formato. E pasamos a rogos e preguntas. Non sei se vai a facer vostede, Alejandro. Vale. Fai uns días saiu na prensa unha noticia referente á cidade deportiva, na que se decía que se deixaba un pouco de lado o tema do centro comercial por un parque de ocio. Esperamos que cando o Concello teña información dese parque de ocio, pois non la traslade, porque só temos a información que saiu na prensa. E a pregunta é que cal é a postura do Goberno referente a este cambio de proxecto con este parque de ocio. Pois mire, de momento o único que temos no Concello é o que vostedes coñecen. Non hai nada máis. E, polo tanto, eu lle vou a repetir cal é a miña postura. A miña postura é que estamos entristecidos de que solamente se poida facer unha parte do proxecto. E, evidentemente, estamos apoiando que esa parte deportiva, que é a que se vai a facer, pois estamos tratando de que todos os informes sectoriais poidan ser favorables para que o plan especial que se aprobou inicialmente fai máis de un ano o poidamos aprobar definitivamente o antes posible. Temos solamente pendente o informe de Confederación Hidrográfica e bueno, pois en canto chegue ese informe completaremos o trámite e a miña postura creo que xa a coñece, non é cuestión de que xa repita. Máis preguntas? Como se cambia o proxecto, podía cambiar a postura. O seguinte é un rogo. Na inauguración do novo centro de Guizán, na súa intervención, aproveitou unha vez máis para xerar división entre a veciñanza, dicindo que hai comunidades que invirten ben os seus fondos e hai outras que aproveitan eses fondos para pleitear. Por tanto, o rogo é no sentido de que non se xenere esa confrontación entre colectivos, entre a veciñanza, porque, ao final, todas elas o único que están facendo é defender os seus intereses. E non hai unha comunidade que invirta ben e outra que invirta mal, porque todas elas están a defender o seu monte e a defender os seus intereses. Bueno, pois eu lle teño que decir que non é así. Algunhas non defenden a Mos, nin defenden os intereses do monte, nin os intereses dos veciños. E eu, evidentemente, a miña postura tamén a coñece e son libre de manifestala onde me pareza. E eu, desde logo, aplaudo a labor das comunidades de montes, como a de Mos, como a de Guizán, como a de Pereiras, como a de Torroso, que invisten os seus fondos en favor do municipio, en favor da cultura, en favor dos intereses do futuro de Mos. E hai outras, pois que a realidade está aí, pleitexan cos veciños, pleitexan co Concello, e o único que fan, para mí, en este momento, é facer política, e os políticos estamos aquí, somos 17, non debería haber máis, pero, por desgraza, algúns xogan a políticos, e o que é máis grave, antepoñen os intereses de Vigo e de outros concellos
solamente por intentar facer dano á alcaldesa de Mos. Eu creo que despois de haber vivido un capítulo e un episodio como das cartas nas eleccións municipais, donde sexa delito ou non sexa delito, hai 3 señores que foron os causantes de todo isto con nome e apelidos, membros da comunidade de Montes de Tameiga. Por lo tanto, a min que en este pleno de fin de ano queira traer este recordatorio, me parece moi ben, pero creo que se equivoca. Máis preguntas. Igual que vostede é libre de defender a súa postura, nós tamén somos libres de defender a nosa. O último rogo é que dende o Partido Socialista solicitamos a retirada do tráfico pesado das zonas urbanas e na zona de Puxeiros o único que se fixo foi poñer sinais, pero sen dar unha alternativa. Tamén se multaron algúns transportistas e é imposible que os transportistas, se non teñen outra alternativa e se lle dificulta a súa circulación, pois que busquen outra estrada pola que circular. Haberá que buscar unha alternativa, reitero, para que se retire o tráfico pesado destas zonas. Por tanto, o rogo vai no sentido de que se busque esa alternativa. Gracias. Moitas gracias. Voulle dar a palabra ao concelleiro de Carreteras de Vías, Camilo. Sí, se me escuita, sí. Nesa alternativa se está traballando, Victoria. Hai unha mesa de traballo onde está a Asociación de Empresarios, onde os empresarios de transporte teñen unha representación, o Concello e a Policía. Está traballando en buscar alternativas, non é unha solución fácil. O que se fixo coas señales é simplemente concienciar, e así se trasladou, porque o que queremos é protexer a zona urbana da mellor maneira. Alternativas xa as hai, se lle expuxeron. Entre todos estamos traballando para buscar a mellor maneira. Non se está multando a nadie. A quen se multou foi unha empresa que está situada en Vigo, ca cal vostede se reuniu, e se lle multou polo mero feito que teñen alternativas para pasar para o seu lugar de traballo e están facendo a aposta de pasar xusto polo centro cando non teñen necesidade de facelo. Sí, non. Bueno, o que lle contesto é que estamos traballando con iso. Estamos traballando neste caso, a Asociación de Empresarios e cos empresarios de transporte que designaron todas as empresas, que designaron a 5 membros que os representaban, e niso estamos. Cando teñamos unha alternativa cerrada, pois o diremos. Vale, gracias. Gracias, Camilo. Ahora me veo a cabeza que quero felicitar a labor de Julia máis a de o propio Camilo, porque, bueno, pois por fin a Deputación cumpliu con nós, a pesar das trancas e das barrancas e dos comentarios que son inentendibles, e que sepa toda a corporación que os semáforos os arranxaron e están funcionando. Roberto. Bueno, isto é polo camiño a Cabezal. Se asfaltou fai nada, se fixo unha parte do saneamento. Ese saneamento está vertendo a algún lado ou está sin verter? O que se fixo foi un cruzamento para poder asfaltar, e agora hai que facer a conexión á rede xeral. Fai favor, cando puedas me dices a parte que falta, para como se vai conectar, porque eu non entendo moi ben como se vai conectar aquilo ali. Hai un plano, é dicir, hai un plano, e o que se fixo foi para poder asfaltar o vial. O que se fixo foi todo o que é a parte do vial para non ter que romper despois, e agora vai a parte traseira onde está o colector xeral. Vale, despois me explicas mellor, que non me entendo. Grazas. Bueno, o alumamento público na zona na parroquia de Tameiga, exactamente no camiño do Casal, pois está fallando, pois non é unha cousa puntual, está fallando bastante. E é máis a propia rede ten picos de intensidade. Eu non sei se o goberno é coñecedor diso ou non. A do rogo, porque saliu Gonzalo, lle damos traslado, vale? Vale. E despois quero facer un rogo, porque non pode ser de outra maneira, despois de escutar a alcaldesa falar, contestarlle ao Partido Socialista sobre o tema das comunidades. Eu creo que desde aquí me dirixo a todos os veciños e veciñas que non pode ser que unha presidenta dunha corporación como a de Mos pois poda acoller. É legítimo ter cada un defender os proxectos como mellor considere, pero non utilizar pois a mentira ou as medias verdades, ou faltar o dereito ao que os veciños e veciñas fagan uso dos seus dereitos, e que tamén se falte a propia democracia,
e se poña tamén pois, en boca denunciando que un colectivo, como é en este caso a Comunidade de Montes de Tameiga, non aporte á comunidade e á comunidade de Tameiga, porque todos é sabido as instalacións que ten, o seu programa cultural e o seu programa de actividades que ten para os veciños, como calquera outro colectivo deste Concello. Entón, lle pido respeto, que non faga diferencias basándose en argumentos que non teñen peso, e lle pido, unha vez máis, que se ciña pois, a defender o que vostede considere mellor para este Concello, pero non criminalice a ningún colectivo, porque vostede non está nesa situación para poder facelo. Gracias. Gracias, Roberto. Gonzalo, por favor, acérqueseme aquí que hai que contestar unha pregunta. Pode repetirlle, Roberto? Donde era o punto ese que fallaba a tensión? Por si ele o sabe, senón que tome nota. En o Casal? Gonzalo, dúas cousas. O alumbrado público, en todo camiño do Casal, pois non é a primeira nem a segunda vez que, pois, en momentos puntuais, pois, quedámonos sin alumbrado público. E aparte diso, pois temos baixadas de intensidade na rede de suministro para as vivendas unifamiliares. E a miña pregunta é se o Concello é coñecedor desta situación, e se non é así, pois do traslado, pois abriremos, non sei, se o caso é abrir un expediente, avisarlle en un momento que haya esa incidencia, ou poñernos en contacto, ou non sei, se poñerse en contacto ca empresa suministradora. Me imagino que non somos conocedores deso, pero tomamos nota, non? Tomamos nota. Sí. De baixar. Da baixada de tensión, pois ponémonos en contacto con a empresa suministradora para ver realmente que é o que sucede. Vale. Gracias, Gonzalo. Gracias, Gonzalo. Gustavo. Ben, tamén relacionado co alumeado, tamén na parroquia de Tameiga, parece ser, porque eu non o comprobei, pero si nos chegou a información, de que no polígono do Rebullón, arriba en Tameiga, a primeira hora da mañán, cando me refiro a primeira hora da mañán, sobre as 6 da mañán, o alumeado está apagado. Entón, as persoas que van a traballar para o polígono entran a escuras. Entón, que se comprobe iso e que... Ben, agora unha pregunta. Como este goberno presume de transparencia, particularmente a alcaldesa, vou facer unha pregunta que lle gusta moito que lle faga, e que debe ser a 15ª vez que a fago. Canto custo a volta ciclista a Mos? Supoño que contestará no próximo pleno, como así o regula o regulamento. Ben, unha última cuestión. No pleno pasado pregunteille polo centro de saúde, o que está proxectado para un novo centro de saúde en Mos, e vostede algo comentou sobre o centro de maiores do Rebullón. Entón, sobre iso, hai un rumor de que o que se pretende facer é tirar o edificio do Rebullón, o antigo psiquiátrico. Entón, pregúntolle se a postura do goberno, neste caso súa, é que se tire o edificio ou que se manteña ese edificio como referente histórico. Antes de que rematar, si que me vou abusar da súa confianza, gustaríame felicitar que tuvera unha boa saída de ano, unha boa entrada a todos os membros da corporación e toda a xente que nos escoita, porque probablemente despois non teña oportunidade. Gracias. Gracias, Gustavo. Si vostede recorda todo o que levo falado do Rebullón, tiña que saber que por aí empezamos. Por aí empezamos. No ano 2019, cando arrancamos unha proposta en firme de querer en esta legislatura ter un avance sobre isto, o primeiro que eu decía, e con este plantexamento me fun a Santiago, era que Mos necesitaba un servizo para as persoas maiores, ben sexa de centro de día, ben sexa de residencia de internos, pero que Pontevedra ten que recuperar ese edificio. É un edificio que non é algo que consideremos solo nós como noso, é un edificio emblemático da provincia,
pola historia, polo que albergou ese edificio desde principios do século pasado, e, polo tanto, isto que lle estou dicindo a vostede, yo dixen ao presidente da Xunta, yo dixen a conselleira, yo dixen ao conselleiro de Sanidade e yo dixen a Mos enteiro, que eran dúas cuestións. A máis importante é a necesidade de ter un servizo, pero a outra está casi igual a par. Ese edificio non pode continuar sin utilizar, porque se vai a vir abaixo, e porque o deterioro que ten é precisamente porque leva moitos anos pechado. E esa é a miña postura. Eu espero, antes posible, me encantaría acabar o ano habendo feita pública a noticia na que estamos a traballar. E non o vou a conseguir, evidentemente, porque non creo que antes do próximo 31 poidamos dala. O gallá que sí, pero non o creo. Pero en todo caso vamos a comenzar o ano con esa noticia. Eu xa sei que vostedes presentaron unha proposta no Parlamento de Galicia contra todo isto, de que si íbamos a tirar o edificio, de que si íbamos a facer unha residencia privada. Mire, eu funlle moi clara co que nos pretendíamos. Queremos que o Rebullón sexa un centro de referencia na provincia, un centro de referencia que necesita a área metropolitana. Somos o corazón da área metropolitana ao lado de Vigo e podemos dar moitos servicios, e así yo fixen saber o presidente da Xunta. Creo que está máis que falado isto, e non se preocupe que estou desexando chamarlle os portavoces e decirlles que as cousas empezan a camiñar. Doulle a palabra agora a Verónica. Ben, o meu é unha pregunta, porque algúns veciños levanme preguntado, vale a redundancia, esta zona peatonal de aquí que ten uns pivotes que case sempre están baixados, se é que xa deixou de ser zoa peatonal. Entón, como non sabía moi ben que contestar, pregunto aquí no pleno. A verdade é que eu me poño de mala leche cada vez que me acordo deso. Sí, é a realidad, porque fixemos unha inversión para que o tráfico pasase completamente a carretera traseira, e hai un problema con ese pivote que a ver se o solucionamos unha vez, Camilo. O pivote de arriba está sempre subido, o que está baixado de diante porque hubo un accidente, chocaron. Está estropeado. Se estropeou, temos un problema coa empresa porque o pivote non vale para arreglar, hai que comprar un novo. Entonces estamos aí tratando de que se fagan responsables e se non tenemos que comprarlo nós. Vale, grazas. Hai dúas cousas que hai que solucionar importantes: a fonte das angustias e isto, que solo é estar encima, arreglar e non acaba de ir. Os primeiros deberes. Son os dous meus regalos para Reyes. Sí, sí. Perdón, nada, seguindo o que dixo o concelleiro Gustavo, nada, felicitar a todos os veciños e as veciñas e a toda a corporación, por suposto, que teñamos un ano, entrada de ano mellor que esta, e que nos traia moita saúde o 2022. Moi bien. Gracias, Verónica. Bueno, e gracias, Gustavo, que antes non llas din. Román? Bueno, eu sobre, a ver, estes días me chamaron varios veciños, sobre todo da zona de Louredo e en Sanguiñeda, algún tamén, sobre o tema da recollida do lixo. Sigue habendo eses problemas que xa se expuxeron no seu día, creo, recordar, si me equivoco, por favor, correxídeme, que se abriran algún expediente sancionador á empresa, incluso pola falla de recollida, polo incumplimento na recollida selectiva. Estes días un veciño, sobre todo, dous veciños, tuveron unha discusión incluso co propio condutor do camión, que iban cas bolsas de ca separativa feita do reciclaxe, e o propio condutor que dicía non, meter todo xunto, que isto vai todo xunto, sabe? Entonces había esa problemática e entonces, bueno, a ver que si se está facendo, a pregunta é se se está facendo ese seguimento, se non, e que pasa coa empresa de recollida do lixo. E despois, por último, xa o mismo, o último pleno do ano, é aproveitar para desexarlles unha boa saída do ano, unha mellor entrada, e que o próximo 2022 pois veña cargado de saúde, por suposto, pero tamén corporativamente que veña cargado de respeto e de pensamento nos veciñas e nos veciños. Moitas gracias. Gracias. Algún quere felicitar? Victoria, Roberto, Camilo? Claro. Volver un pouco á normalidade, volver ás apertas, volver a vida
Gracias. Roberto? Camilo. Nada, eu me sumo ás palabras de todos, desexarvos un 2022 cheo de saúde, que siga o respeto por encima de todo, porque ao final somos a representación das veciñas e dos veciños, en nos se miran reflexados, e que, bueno, que sea un 22 cheo de saúde sobre todo, e que podamos chegar a moitos acordos, e que o Concello siga avanzando, que é o principal. Moitas gracias. Bueno, pois último pleno do ano e eu quería, pois tamén, por suposto, darlle as gracias ao conxunto da corporación porque somos respetuosos, temos un debate, bueno, pois a veces máis enroscado que outras veces, pero é importante que temos un respeto e que se pode ver fora das instalacións. Unha vez que termina o pleno, pois somos capaces, como lle gustaría aos veciños e as veciñas, que non pode ser de outra maneira, de facer unha convivencia, e así é, unha convivencia normal, que é a que temos todos e todas, e vos quero agradecer pois o traballo que facedes, non? Pois, por suposto, os meus compañeiros, que entre os 9 somos capaces de levar adiante o goberno municipal, as tarefas que nos demandan os veciños, que non son poucas, que é unha responsabilidade grandísima que temos, e eu vos quero agradecer o traballo, o empeño e tamén a paciencia que tedes comigo, porque sei que non son persona fácil de levar o día a día, non? En este agradecemento, pois tamén quería sumar aos traballadores e traballadoras, que hoxe aquí o representa Javier e a Policía Local, xunto con Sonia e con Carlos, que bueno, pois este centenar de persoas que tamén están facendo todo o posible para que mos teña pois unha mellor calidade de vida, uns mellores servicios, e ao final sabedes que en realidade son responsables do funcionamento. Cada mañán se abre a porta e se pon a funcionar a maquinaria que se chama Concello de Mos, e a eles pois lle quero dar as gracias porque son uns funcionarios e funcionarias moi comprometidos con o noso Concello. E a esta parte da oposición, pois cada un de vos, desde o traballo que tedes que facer, pois evidentemente a veces nos podemos poñer a discutir, me pode gustar máis ou menos o que nos temos que decir, pero creo que facedes o vosso traballo e eu vos mando pois unha forte aperta, todo o ánimo do mundo, porque entramos en un ano preelectoral e supoño que a tensión aumentará, pero a pesar de que aumente a tensión, espero que manteñamos sempre o respeto que nos tivemos hasta ahora. Vos agradezo que a maioría dos que estades aí, cando vos convidamos aos actos que os veciños ao final queren que estedes, estades, e iso é de agradecer, de que fagades o con as vosas axendas para estar. Temos aquí no público a Emilio e a Suso, que suelen facer de seguidores da vida municipal aquí, tamén lle damos a eles unha forte aperta, e máis nada, que todo mos e todos vos e as vosas familias, o que vos podo desexar é o que lle desexo a miña, que é a saúde. A saúde é tan importante que con ela facemos o que sea necesario. Se nos falta, pois non se nos complica moito o continuar. Por eso que non falte de nada nas nosas casas, nas casas de todo mos, e que non falte saúde, que é o máis importante. Temos un cariño para darvos, que me pareceu, bueno, pois se me ocurriu que rematar o ano e rematar o último pleno, pois que hai un par de cousas que me gustaría que tuverades e volas vou a entregar, que son os calcetíns que fixeron os nenos e os mozos e mozas do instituto, que fixeron un traballo para poñer en valor, non, o deporte paralímpico, e a mí me entregaron un e quería que o tuverades tamén. E por outra parte, bueno, pois xa sei que de Somos Mos algúns os gusta máis que a outros, pero ao final, bueno, pois o Somos Mos ven sendo ao final un eslogan de todo o mundo, non? De toda a xente de Mos que así o sinte, independientemente de que, pois, algúns digan, bueno, se é algo da alcaldesa. Non, non é da alcaldesa, e se algún día eu non son alcaldesa, e se algún día eu non goberno, ou o meu partido non goberna, que espero que eso non ocurra, estou segura de que o que lle toque vai a seguir utilizando Somos Mos, porque Mos somos todos. Feliz ano 2022 e agora vos fago entrega de este cariño.
Bien,